Pensamento do Consello da Cultura Galega, de dicir unhas palabras de presentación sobre o artista que nos vai acompañar. A verdade é que é moi difícil de resumir e acertar coas palabras exactas para dicir quen é. Aquí sí que se vai cumplir ese topicazo de que o mellor é ver o concerto para ter ben claro diante de quen estamos. Falaríamos de que é unha mestura entre a performance, que por si mesma desde os anos 60 é un concepto que asociamos á contemporaneidade, á modernidade ultramoderna, pero neste caso fusionada ademais coa música tradicional, co folk, coas nosas músicas de raíz. Bueno, de alguna maneira é unha especie de espectáculo de fusión o que imos ver aquí, con moita crítica social, con moito humor, e dende a sección de pensamento decidimos contar con este rapace que nos vai a deleitar agora, porque estamos falando de sexo, estamos falando da sexualidade. En esta sección cremos con paixón na diversidade. Pareceunos que este espectáculo que vai comezar en 0, era un exemplo máis que perfecto para, dende a música, dende a diversión, nos pudiéramos tamén achegar o pensamento sobre esta cuestión. Así que con todas, con todos, con todes, Meigai! Se ha detectado un elemento sospechoso. Se ha detectado un elemento sospechoso. Estreliña do luceiro, espera por min que eu xa vou, vai me dando claridade, que a miña xa se apagou. Fantasia, fantasia, dama pola tua vida. Fantasia, fantasia. Eu traio a fantasia, meu amor, vamos la ver. Non hai mellor fantasía que o noso ben querer. Dama pola tua vida.
túa vida. Novas traio que alimentan a vosa curiosidade. Dádelle descanso ao corpo e a alma grandes verdades. Despois dunha canción, apláudese habitualmente. Ai, como me deixaron isto. Ai, faltalle un punto de cor. Ahora sí. Moi boa tarde con pistola. É para min unha fantasía estar neste festival da... Ai, pero a min dixeronme que era unha feira de gando. Bueno, non pasa nada. Non pasa nada porque unha muller de verdade en Galicia a día de hoxe sabe de todo. Entón, pois nada, eu saibo de todo. De todo menos gramática, polo que se ve. Ben, esta noite imos facer unha viaxe, imos facer un percurso que comeza aquí, neste festival, neste magnífico salón de actos do Maruxa e Coralia, neste festival, terceiro festival da filosofía. Emprendemos unha viaxe que onde nos levará? Non o sei nin eu. Espero que non acabemos facendo. En fin, imos comezar cunha historia. Esta é a historia de Marica do Pombal, unha criatura que pasaba o día a soñar. Vou quitar isto. Isto é narración para que todo o mundo saiba o que estou facendo. Agora estou lle dando voltas ao micro. Novas traio que alimento as vosas curiosidades. Dádelle descanso ao corpo e a alma grandes verdades. Voulles contar a historia de Marica do Pombal, unha criatura que pasaba o día inteiro a soñar. Ela era Marica do Pombal e levaba un vestido novo. Parecía unha galiña cando vai poñer un ovo. Camiñaba pola rúa de paseo con orgullo, pero detrás das súas orellas sempre escoitaba algún barullo. Onde ves, Marica, veño da verdura, cantaba polas rúas. E tiña que aguantar con as voces murmuradores e dixeran: aquí non te queremos, burra. Donde ves, Marica, veño da verdura, con lindos repolos. El pendiente no quiero perderlo, ¿eh? Goretti, el pendiente no lo quiero perder. Teño unha pena no peito, non me deixa respirar, decía ela. Pero a todas as camaradas eu só quero liberdade. E así foi que Marica do Pombal, unha criatura que pasaba o día a soñar, para comezar a percorrer o mundo enteiro, comezou facendo un pequeno vieiro. Un vieiro para a xente daqui de Compostela. Bueno, no, aquí sí que sabedes o que é un vieiro, porque estas rúas que tedes son prácticamente vieiros. Para a xente de Vigo e da Coruña, un vieiro é un camiño que se fai a forza de ser andado. Un camiño que se fai a forza de ser percorrido. Ti vas primeiro, outra vas despois. Rogamos, por favor, apaguen sus teléfonos móviles. Ai. Un vieiro é un camiño que se fai a forza de ser andado. Igual que este festival que vai polo terceiro, e tuvo que haber un segundo, e primeiro un primeiro. Ata aí ben, non? Bueno, de filosofía non sei, de matemática, de momento, tampouco. Pois, imos contar agora, despois desta historia, unha canción dedicada a todas esas persoas que percorren os vieiros por primeira vez, ese primeiro festival da filosofía, ese primeiro ladrillo, ese primeiro puñón alto, esa primeira Marica do Pombal que percorre o seu camiño. Isto titúlase Vieiro e está dedicado ás persoas que abren os camiños.
Escoítase ben? Bueno, mellor. A ver se non perdedes a audición despois deste concerto. Axudaime aquí, axudademe a cantar. Teñen jarbo, ai, ala, ala. Non me queren axudar, ai, ala, ala. Canto de home, canto de home. Tamén canto de mulleres. Bueno, isto é unha jota, se alguén sabe bailar, que baile. Pódese bailar as cousas sentadas tamén, mira. Ves? Mira que ben se baila sentada. Por esa que mal me quere, que de mi marmurou, vou botar unha cantiga, xa ves o que me amolou, ai, ala, la, ai, ala, la, ai, ala, la, ai, ala, la. O río cando vai cheo, leva carballos e follas, tamén podía levar as linguas marmuradoras. Ai, ala, la, ai, ala, la, ai, ala, la, ai, ala, la. Eu cantar cantaba ben tiña moi boa voz, deu a vento do presión e levouma para Mos. Ai, ala, la, ai, ala, la, ai, ala, la, ai, ala, la. Touche rouca, touche rouca, touche rouca, touche rouca, de cantar e de loitar unha noite máis lá e outra. Ai, ala, la, ai, ala, la, ai, ala, la, ai, ala, la. No, que agora sigue unha rumba, porque cando chegas a destino dese vieiro, pois facemos unha festa, no? Por cantar, rir e bailar e nunca se perde un ninguén. Por cantar, rir e bailar e nunca se perde un ninguén. Perdese por marmurar e da vida de cada quen, e da vida de cada quen. Ai, ala, la, ai, la, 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 la. Ai, ala, la, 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 ai, ala, la, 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 ai, ala, la, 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 ai, ala, la, ai, ala, la, la. Vente vindo, que eu tamén me vou andando. Vente vindo, que eu tamén me vou andando. Non quero que o mundo diga que por ti estou esperando, que por ti estou esperando. Ai, ala, la, ai, ala, la, la. Ai, ala, la, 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 ai, ala, la, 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 ai, ala, la, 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 ai, ala, la, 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 la. Moitas gracias, moitas gracias. Porque isto é bonito, porque, a ver, abrir o vieiro e camiñar polo vieiro, pois é complicado, non? Porque, sobre todo, o que sucede é que enches as zocas de lama. Porque, claro, abrir un camiño, o camiño de terra. Pero, bueno, como vedes, eu traio estas zocas.
inmaculadas, impecables, porque, bueno, eu por sorte atopei algún vieiro feito. Outro tamén tiven que abrir, Entón, pois esta canción é para esas persoas que abren eses vieiros e cando chegas, pois bueno, pois celebras, claro que sí. Ai, celebrar, celebrar, celebrar. Xa sabedes tantas cousas de min. Mira, xa vos contei a miña vida, xa vos contei os meus pesares, xa vos contei a historia de Marica do Pombal. Contei vos tantas cousas. Eu fun tan xenerosa esta tarde. E vos, sabe, destesme nada. O sea, non me destes nada. Porque agora toca a min saber de vos. Sí, porque a mí me contaron que esta xente aquí que vides da filosofía, pois, en palabras lejas, pouco lirili, moito lerele. Estades todo o día a ler, non facedes nada. Entón, isto que a mí me contaron na Facultade de Económicas. Entón, claro, eu non sei se darlle creto, non darlle creto, eu son moi do método científico, entón, eu teño unha oportunidade para vos esta tarde de redimirvos, porque eu creo en vos. Eu, sobre todo, creo na natureza do ser humano. Eu creo que sodes boa xente, porque estades aquí, sentadiños, caladiños, escoitando. Pois, oye, parecedesme boa xente. Unha xente que ven un venres pola tarde, a ver, unha xente que non ten nada mellor que facer, que vir un venres pola tarde a unha cousa de filosofía, xa tedes que ser boa xente. Pájanvos, verdade? O Consello pajouvos. Pero pájanvos por convenio. Sabedes que por convenio, cantos son? 60, 50 de figurante. Pero mira, creo que podedes exixir pequena parte, porque estades falando, estades como tal, creo que podedes pedir. Imos facer un sindicato, imos dicir ao Consello da Cultura que vos pague o que merecedes, non? Porque estades falando, ou senón calade. Ai, en fin, que xa sabedes moito de min, toca a min saber de vos, e ides vos redimir mediante 3 sinxelas preguntas. Ai, sí. Moito lirili pouco relere. Pregunta número 1. Pregunta número 1 tamén incluso. Quen me sabe dicir o nome de, podemos dicir tres filósofas que falaran pois do ámbito do sexo, da carne. Por que non falar do placer? Por que non falar da carne? Por que non falar de todas esas barbaridades que levamos dentro? 1, 2, 3... Bueno, por eso esta xente ven a un congreso de filosofía, non? Pa aprender. A ver, decídeme unha, veña, unha persoa, por favor. Simón, de onde é? De Bouvás. Eso está, en que parroquia, en que comarca está? En Ourense. Simón de Bouvás. Vale, outra máis. Perfecto, mira, paso xa, é que sodes a xente da filosofía moi aburrida. Bueno, seguinte pregunta teño apuntada por aquí. A ver, no, a seguinte pregunta é unha pregunta que eu teño. Si eu, esta segunda pregunta, a ver se me dades feita. Si eu estas tablas desta saia, no? O sea, a ver, isto é unha táboa, verdade? Isto chamase táboa. Si eu as táboas desta saia, se as tablas desta saia eu as cambio unha por unha, sigue sendo a mesma saia? No, moita filosofía, está claro que non. Está claro que vides aprender, eso está moi ben, aprender na vida é moi importante. Como vexo que o nivel está... non no cero, o sea, está no parking -3 o nivel, entón vou baixar un pouco a exixencia, porque claro, ai, Rosario, en fin, a ver, que levante a man, esta si non a saben, a ver, xa levante, marchamos, que levante a man que saiba onde está a provincia de Ourense. Esta sí, perfecto. Hai moita xente que non levantou a man, eu non digo nada. Vale, que levanta a man, perfecto. Que levante a man quen saiba onde está dentro de Ourense. No, xa din pista. Pista, está dentro da comarca de Ourense. Que me saiba dicir onde está a comarca da Limia. No, que levanta a man, perdón. A ver, la mano arriba, comarca da Limia. Perfecto. E quen me sabe situar nun mapa a parroquia o concello de Rairiz de Veiga? Pailaroca, punto pras dúas. Forte aplauso!
Bailar o capunto para as dúas, porque neste lugar tan pequeno, nesta parroquia de Santa María, deste concello de Raíz de Veiga, desta comarca, xa me perdín, desta comarca da Limia, desta provincia de Ourense, deste territorio chamado Galicia, dentro da Península Ibérica, que está dentro do mundo, sistema solar, bueno, o resto xa sabedes, e se non, total non ides ir a Marte, total, damos igual. Neste lugar tan pequeno, aconteceu unha cousa moi grande. Orixe do noso seguinte conto. Ai, vou en busca da memoria. Ai, no século 11 foi. Presten atención, non hai nada. Presten atención, donas e cabaleiros, pídollo de corazón. Voulles contar un suceso que moito me emocionou. Foi... que é unha cousa emocionante! De verdad, rides vos de min? Delito de odio al canto. Logo falo con Rosario. Ides a Rosario. Ben, vou vos contar un suceso que moito me emocionou. Na parroquia de Santa María de Veiga, no ano 1061, Pedro Díaz e Nuno Bandilás dixeron sí. Non foi en París, nin foi en Berlín, nin en Roma, nin en Marín. Foi na comarca de Limia, sí, onde vivían. Vin de ver, vin de lembrar a historia que ali existía. Atoparon a acta perdida no arquivo de Madrid. Pedro Díaz e Nuno Bandilás unidos dende o ano 1000. Dos nomes antigos que me amosan formas de ser. Dos nomes antigos que me amosan xeitos de vivir e querer. Non foi en Marín nin foi en Roma, mais na Limia onde vivían. Non foi en Marín nin foi en Berlín, foi en Raíz de Veiga, sí, onde eles dixeron sí. Hai 1000 anos eles dixeron sí. Pedro Díaz e Nuno Bandilás, hai 1000 anos que dixeron sí. Na Limia dixeron sí. Unha relación, un dato milenario que eu descoñezo, pero que me amosa que o noso vendevello, que sempre estivemos aquí. Pedro Díaz e Nuno Bandilás, hai 1000 anos sí, dixeron. Pois mirade, ahora que estamos aquí na intimidade, así foi. Quero dicir, eu estes señores que se uniron na acta parroquial, eu non os conozo. Pode parecervos que eu teño 1300 anos, pero é mentira, só teño 300. Claro, eu esta xente non a coñecín, nin a deixei de coñecer. Non sei se querían, non sei se se amaban, non sei se eran moi bons amigos, en fin. Pero sí que me fixaron reflexionar sobre canta historia temos, verdade? Canta historia temos e canta ocultada. O sexo foi ocultado, a diversidade foi ocultada, a filosofía ocultou tamén isto, caria. Por qué? Pois porque sí. Ai, porque o dixo eu. Ai, verdade, temos tanta historia, tan diversa. Pero sabedes que pasa? Que non me tedes que facer caso a min non me tedes que facer caso. Tedes que facerlle caso ás filósofas de verdade, porque a sexualidade sempre estivo presente. A ver, xa o dixo antes o conferenciante anterior. Se estamos aquí é por obra gracia de sexualidade, e se non o dixo dame igual. É así, entón, estamos aquí por gracia e obra do amor e a dignidade. Gustoume moito a dignidade. Entón eu, hoxe, desde aquí tamén reivindicamos esa dignidade. Esa dignidade... Ai, das filósofas populares, porque claro, estamos todo o día con libros antigos, non sei cuánto, non sei que, e non me facedes caso as señoras. E claro, logo pasou que pasa. Entón, imos escoitar agora unhas palabras, porque claro, non vos fiedes de min non vos fiedes, pareceme ben, pero fiádevos dunha das miñas referentes filósofas galegas
que ela sabe, ela deste tema do sexo sabía latín e sabía latón. Así que presten moitísima atención ás inteligentísimas palabras de Felicia Insuela referente das coplas picantes. E eu veño... Non, eu marcho para casa, que só é xente moi aburrida. Ala, deixo-vos con Felicia. A min dixéronme que Felicia era picante. Mi madre, cada un que se apreta o corazón, De moza tamén eres tan picante? No, tanto non. Se vio, espero, cortaba malo máis. Ahora non me corto. Ahora se me chaman, eu que eu quero. Eu quero que me cantes unha canción picante desas que tes, pero unha das picantes, Ben picantes. Sí, despois xa veremos se hai que quitarle picante ou non. A gravala. Sí. E a cuna que non ten fundo, ai a cuna fundo ten e so carallo é pequeno, a cuna que culpa ten, a cuna que culpa ten e ai a la, o carallo levo tú, a mí non me Veña arriba. proveito, faime cusquillar na cuna a noite Como di? 1, 2, 3. Es un baño caneco, o caneco zumba. Hai unha veciña minha aí. Qué poca filosofía. Es un baño caneco, o caneco zumba. Es un baño caneco, o caneco zumba, zumba. Bueno, eu Baño caneco. Home, eu pediño a nena debaixo dunha carqueixa. Eu pediño ela de unha daquela non tiño queixa. Efectivamente. Se mudeche non mudara, xa o ti me chupedín. De hecho, eu a quen que xe echa a darmo a min. Escoitaba, pero que non me sale a rima. Bota. Así é Felicia. Ela ten alegría de sobra para todos, pros veciños, pros fillos, os netos e pros amigos. Porno. Un aplauso para Felicia, ala no ceo. Bueno, o voso, o voso é para quedar chantada. Pero non para ir a feira de chantada, sino para quedar así chantada. Pero, por favor, un pouco de filosofía popular. Aí... Bueno, mira, se non coñecedes a Felicia, se non sabedes cantar o caneco, saíde inmediatamente do Festival da Filosofía, metedevos no YouTube, alalá, programa 163, e miradevos a vida e obra de Felicia inmediatamente. Salud! De verdad, esta xente como me ten. En fin... Ai... Vou dar unha palestra, pois si, vou dar unha palestra, claro. Criades que vos iades librar de min. No. Mirade, a ver, falando de tradición popular e de veciños, porque claro, Felicia é veciña miña, dali, donde vivo eu, nas nubes. Pero claro, temos outro veciño que lle chaman o do Ézaro. Deixademe miralo na enciclopedia, o nome seu. Que pasa? Nunca listes a Lunipedia? Aquí ven todo na Lunipedia. Mira, agricultura. Ai, a ver, eu teño un veciño... Este é un discurso. Eu teño un veciño que lle chaman o do Ézaro. Heráclito o do Ézaro, do río Ézaro. El vive na banda da lá do río Ézaro, e como lle dan todo feito, pois el ten tempo libre para mirar po aire. Ainda que el lle chama filosofar. Bueno, din que é eremita deses, pero eu creo simplemente que lle gustan os homes. E non o quere dicir. Mira, pero ainda así é boa xente, O sea, eremita deses, eu entendo a esa xente, tamén son de Dios, hai que comprendelos, é xente con problemas, pero bueno, non pasa nada. Eu voulle igual, eu cruzo o río, fago a ponte, non hai ponte, teño que facela eu, de raíz dun toxo, así acabo, toda morada. Pero cando teño unha pena no peito, eu voulle a contar a contar as cousas. E el dime
que non pasa nada, que aguante, que todo cambia. A ver, sentirse escoitada, contar os problemas, pois senta moi ben. Pero a ver, que todo cambia, alguén o terá que cambiar. Ai, claro, el, como é eremita, eu teñolle dito, Heraclito, un universo onde cada elemento se transforma simultaneamente facendo imposible detectar a diferenza entre estados e todo cambia simultaneamente, non hai ningunha referencia para distinguir o antes ou despois. Evaristo, acabas afojada viva no río, Evaristo. Ai, é que a min pasou, eu fun o río ese que todo flúe, eu fun ao río e caín, é que dei enchoupada e levou unha marea do mar polo río, así que fijadevos, se me levou do mar ata o río, do río ata o mar. E claro, e ainda por riba foi en pleno inverno, collín unha pulmonía por meterme no río eso. A ver, polo menos estaredes de acordo comigo, procedo a ler, aquí non hai trampa ni cartón. Estaredes de acordo polo menos comigo en que cando vas cambiar de imaxe, se o transformismo se aplicas en límites, podería acabar mutando ata punto de volverse irrecoñecible a propia travesti. Porque claro, se o travestismo se leva a cabo de forma absoluta e total, chega un punto no que todo se transforma. Neste caso non quedaría nada que modificar, o que levaría a autoextinción da propia travesti. O sea, é un tema moi preocupante. Isto aconteceulle, isto non estou inventando eu, isto aconteceulle unha amiga miña, entrópica. Quedou ela, claro, ela de tantas voltas xa non se recoñecía no espello. Quedou entrópica viva. É así, é que vos tomadesvos a coña, pero son cousas serias. A ver, eu entre unhas cousas e outras, eu creo que as cousas son segundo se miren. Porque eu unha vez fun ver un concerto dun señor que eu coñecía, amigo meu, que eu xa coñecía de antes. Eu cheguei a ese concerto e dixen, mirei os ollos. Claro, estas persoas xa coñecía de antes, cuidado. E mirei os ollos e dixen, pero este señor... Dixen, no, foi ao revés. Dixen, pero esta señora é o señor que eu conozo. Claro, e aí nese momento, nesa ollada abriúseme un mundo. Porque claro, como pode un corpo ter dúas olladas? Como pode un ollar cambiar tanto un mundo? Como puiden ver eu nuns ollos que xa coñecía un mundo novo? Como poden dous ollos, como poden un mesmo corpo, uns mesmos ollos, conter dúas miradas? Pois según, que ben me quedara, e agora vou retomar. Como pode un corpo ter dúas olladas? Pois segundo como se mire. Y eres una, y eres dos. No, son eu solo, Y eres una, y eres dos, y eres 50. Y eres una, y eres dos, y eres 50. Segundo como se mire, y eres libre o estás presa. Segundo como se mire, o eres libre o estás presa. Esta xente non baila. Eu vou marchar, porque non tonga. As ervas do campo secan e volven enverdecer, así fai esa mirada. Cando eleva quen é, ai a la, esa mirada. E se ti a ves con ollos que deixan a luz pasar, quizás veñas a entenderme, sen meter que atrapare, ai a la, ai atrapare.
Segundo como se mire, son libre ou son escrava. Segundo como se mire, leva o mundo na mirada. Ai, a la la la, ai, a la la la. Da bandada lá do río, Heraclito meu veciño, dixo non te has de lavare, nai auga do mesmo río, ai a la do mesmo río. E as ondas do río triste van parar o río alegre, que encamiña entre pedras. Aprende a ser valente, ay, aprende a ser valente. Segundo como se mire, son libre ou son prisión. Segundo como me mires, ti tamén marcas quen son, ti tamén marcas quen eu son. Moito chorou na tormenta, crin que todo remataba, mais na choiva foi semente, que na terra agromaba, mais na terra fun semente. La levan mundo na ollada, mais non é o seu mirare, quen se pensa que observa, tamén pode colapsar, ai a la la la, ai a la la la. Ai, como era? E mira, e venda arredor, e mira, superposición, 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 e mira, e venda arredor. Bueno, que haberá que ir rematando, no? Haberá que ir rematando e haberá que ir facendo con música, porque a min o corpo está pedindo xa unha noite entre amigas, unha noite meiga, e unha noite na que podemos ser nós, na que podemos facer o que nos dá a gana. Ai, que rico. Seguro que hoxe, cando vos levantastes, dixestes, vou ir a un congreso de filosofía, todo perfecto, porque son a persona máis intelixente de Santiago de Compostela, pero a que non pensastes que ibades escoitar unha canción que fala dunha travesti que é un fenómeno cuántico. Isto solo meiga aí. ¡Jajá! Bueno, para a seguinte e como vamos de tempo? Para unha canción dá tempo, non? Perfecto, pois moi ben. Ai, para esta seguinte, e creo que penúltima canción, ese non última, e non pasa nada, necesitaremos varias cousas, porque falando de saberes tradicionais, pois xa falamos de que a sexualidade estivo sempre presente, escoitamos a Felicia, espero que tomarades nota, sai inmediatamente do festival e vai ver a Lalá, pero para o seguinte último número necesitaremos tres cousas. Necesitaremos un pau, necesitaremos ganas de pasalo ben e necesitaremos unha trasnada, porque se hai algo que é tan intrínseco o sexo é o xogo. Entón, como vos non sabedes xogar o xogo, porque xa o vin, vou vos deixar ca señora Fefa de Bueu que vos explique como se xoga o xogo, e prestade moita atención, porque se non sabedes xogar o xogo, a última canción non a podedes bailar. Ajaja! Imos escoitar esta voz experta. Mira, cando éramos pequenas, pois facíamos o xogo. Todos arredor, collíamos unha rama, e íbamos, a que estaba por fora, deixaba a rama a quen lle parecía. E aquí o deixo, aquí o teño que deixar, aquí o deixo a ramiña do pilar. E o poñella detrás da persona que ti che veña ben, pois ten que correr detrás de ti. Se te cacha na espalda co que tá, pois perdes. E se non meteste no sitio teu, se ganas, xa? E a outra sigue, e deixa outra vez a se quieto a quen queira.
vai ser tan divertido facer isto nunha sala chea de cadeiras. Bueno, temos seguro de responsabilidade civil, non? Perfecto, non pasa nada. Senón non pasa nada porque eu teño... Non pasa nada porque aquí está todo controlado. E senón está todo controlado, unha baixa laboral, que eso sí que é unha fantasía. Entón... Ai, de verdad. Esta tarde, se tedes que quedar con algunha idea, aparte de que as travestis son un fenómeno cuántico, eso é moi importante, eso só lo escoitastes aquí, tedes que quedar ca idea de que sen os soños, sen as utopías, sen as fantasías, que moitas veces poden parecer infantís e puerís e sen sentido, sen os soños, sen as fantasías, a realidade está absolutamente fosilizada en formas inútiles. Entón, con esta última frase absolutamente filosófica, convido-vos a soñar, a que xojedes, e a que fagades unha trasnada. Porque o importante da vida é que non utilizamos a fantasía para evadirnos da realidade, senón utilizamos a fantasía para mudar a realidade. Tantas veces, ai, tan desagradable. Así que desexo-vos moi boa tarde, mirade o alala de Felicia. Ven bailar, vivirá la fantasía. Esta última canción, se non a cantades, se non a cantades, 1000 anos de malos orgasmos. ¡Ajá! Veña, que sabemos, e se non a sabedes, ido a aprender. Mira esta como vai. Meigai e o Rabelo que non está presentan a canción que ninguén estaba esperando para que bailen os homes e as mulleres, os nenos e as nenazas. Sexas marica, criatura do monte, teñas peluca ou pelaxe, vinde conmigo a bailar. Os zapatos piden medias, as medias piden zapatos, as travestis na verbena, hey, van che dar un taco na... Son criatura de boa fe, a min non me van prender se non che gusto que ves. Eicho contar do revés, monta na fantasía, vivirás de maravilla. Teño fantasía pra ti, pra curma de Carcatía. Nos vimos traer un universo de fantasía onde lobbies, homes, megas e sereas o revolucionemos todo para que as crianzas choren e os adultos xoguen, para descubrir o xénero, a idade, a identidade e que cada quen poda inventar que animal mitolóxico quere ser. Vinde conmigo a bailar. Esto vai ser divertidísimo porque non me podo mover. Ven aquí conmigo facer cosas vegas. Se te de galafores o sexas, baila como que ven aquí conmigo e faremos. Ven bailar conmigo, Carmiña, Carmela. Non vos estades perseguindo. Que tedes todo por alrededor. Es que... Nena, sabes o que tens que dicir? A pregunta, 1, 2, 3. Ai non bailei. Rifei cun coronel, nena. Rifei cun coronel. Como se entere quen é, vai chorar el rap. Se a túa nai é meiga, lo bison meteu paié. Mira que está esta amiga, mira que guapo tamén. As persoas non binarias somos criaturas de fe. Hai que creer en nos pra vernos como a Virxe e Deus. Ahora tens que facer eso. Vivirá la fantasía, ven soñar, vivirá la fantasía. Abúrrome de vos. Baila como queiras, pogo punteada. Ven aquí conmigo.
Meigaí sabe cantar. Bueno, oye, qué maravilla. Tardasteis 6 ou 7 cancións en aprender a aplaudir. Aprendestes algo no Festival da Filosofía. Para uns, disidencia. Para outros, decadencia. E para min, existencia. Eu son Meigaí, a fantasía galega. Podedes atoparme en Instagram como @Meigaí e recibo os insultos, críticas. O sea, se vos gustei, son Meigaí, vale? E se non vos gustei, acepto suxerencias, críticas, insultos e todo tipo de delitos de odio vía Bizum. 671-969-33 son. Bizum, mandades, eres unha falta de respeto ao folclore, todas esas cousas que a mí non me importan. Bizum, sempre Bizum. Ai, pois nada, soñade moito, facede moito amor. En realidade vinde a viejo, porque para facer ben o amor todo o mundo sabe que hai que ir ao sur, porque aquí estades todo o día filosofía. Bueno, eu marcho xa, pero deixo vos cunha que sí que sabía de coplas picantes, a nosa diva Ana Quiro, que vos pide o corpo. A mí xa me estaba pedindo o corpo unha noite entre amigas. Ata sempre! Se eu digo que aquele blanco tipo la contra, disme que negro. Se eu digo que teño frío, ti vas dicindo que calor teño. Pero aínda a pesar de todo, sempre hai momentos de afinidade. Porque cando eu quero... Estou recollendo, xa non estou actuando. Porque cando eu quero darte... Si queredes autógrafos, aí os firmo. Un autógrafo, €1, 2 autógrafos, €2, 20 autógrafos, 40, que é moito traballo, cari. Forte aplauso para a nosa técnica de son, para Bea por facelo todo fácil, a organización do Coralia, Marté, o meu fantástico presentador, a Rosario lá onde esté, por o Consello da Cultura por organizar isto, e sobre todo a xente que me aguantou por correo electrónico. E o máis importante aplauso é para vos, e para vos o psicólogo despois desta sesión. Eu teño unha pena metida no fondo do meu corazón, que hai xente galega que non fala a lingua dos nosos avós. Eu vou polo mundo cantando na lingua que sempre falei. Pra min é un orgullo falar esta fala coa que me criei. Si vas ao Brasil